Meus moi amados raposos e raposas, a mí pareceme que saia sendo hora de que un de nós, un raposo, se decidise a contar o que somos e o que non somos. Que non todo é como se di, nin como parece. De nós contan algo demo e máis. E nós mesmos imos perdendo as maneiras. Que algúns as escala onde os homes verten os lixos e engordan, sí, sen dar pancada, pero comendo merda. A mí parece que así non imos ben. E por iso quero falar dos aos máis novos e se cadra algún fame caso e volve ao monte. Para saber quen somos os raposos hai que escoitar o que din de nós. E ben o sabedes, non temos boa prensa. Nunca tivemos. Chamámonos periquiños, pura follas, sete mentiras, sete entendo, sames cor, fillos do demo, de todo e de case todo. Pero para que negalo? Así somos. Pero quen son eu? Preguntarédevos quen este raposo velho que sobe ao estrado e serce cátedra sen termo chamado. Pois eu son Alfonso Alfonso, fillo de Alfonso Alfonso, e neto de Perico Alfonso, os Alfonso da Golpilleira de toda a vida. De mí falan moito, e non sempre ben. Algúns chamanme Perico, polo moito que me parece o meu avó, e outros o Zapatillas, polo rápido fiandeiro que ando. Cando ven a luz, berranme: Perico, ladrón, galopín, tes medo? Que leva un ramo entre as pernas? É como os raposos, hai leria para nunca acabar. E os raposos temos moita leria que dar. Con ben, se vos parece que algúns dos meus vecinos e amigos da Golpilleira nos conten como levan a súa vida. Porque no pasado está o fermento do que nos vai pasar. Cando íamos coa nosa nai irmás polo monte adiante, e como tiñamos fame, a nosa nai ensinounos a cazar con ela. Fomos detrás dunha galiña e a súa rolada, e asiña dobregamos. Que ben nos souberon! Sí, e como ainda era cedo para voltar a casa, falounos de cousas da vida. Recordas cando comezou a falarnos dos lobos, que aínda máis grandes que nós non teñen na cachola o caicote? Dicía que cando queren ser como nós e imitarnos e se fan o morto para que nos acheguemos confiados, hai un truco para saber se están ou se fan como quen. Atendede ben, isto é o que a nosa nai nos ensinou. Un lobo que estea ben morto bota tres peidos un tras outro. Son tan parvos que nunca fallan e comezan a pegar tres sustos, un tras do outro. Que divertido, dicía. E xogamos a facernos o morto como os lobos, recordas? Sí, canto rimos. E despois, a nosa nai ensinounos a técnica para desfacernos das pulgas cando os teñamos. Atendede ben, porque ao mellor, entre tantos raposos, se vos pode pegar algún. Isto é o que a nosa nai nos ensinou. Colledes un pau, nin grande, nin pequeno, metedelo na boca, idelo metendo moi a modiño no río. Primeiro as pernas e o rabo, despois o corpo e por último a cabeza. Como as pulgas non lles gusta nada a auga, van subindo polo corpo buscando o seco. E cando se estén todas na cabeza, metedela tamén debaixo da auga. Estaban todas moi obedientes cara ao pau. Con deixar que o pau leva a corrente, sabíasen todas en canoa polo río abaixo. Bueno, témonos que ir, porque dende cando a nosa nai nos ensinou a técnica para desfacernos das pulgas, nunca máis a volvimos a ver. Pero ela fixo todo o que nos ensinara. O pau meteuse no río, pero disparou e caeu no medio da corrente. E agora non sabemos onde acabou. Só recordo o único que nos dicía dende o río: e xa tiña que ir a Vilanova e vou, agora vou, que tanto ten por terra que por auga. Ata outra, por terra, por auga ou por aire. Ola, boas noites. Pois sí que hai xuntanza a voz. E nalgún sentarse no chan. A mí dixeronme que hoxe aquí podíamos vir falar de nós, dos raposos. E
E como vedes, eu son un deles. Ainda que non sexa nin o máis elegante, nin o máis alto, nin o máis guapo, son simplemente un raposo. E como tal, sucederon historias. E se vostedes queren, e teñen a ben escoitar, contareille porque os raposos e os gatos non nos levamos nada ben. Isto sucedeu hai xa moito tempo, cando un raposo moi fachendoso, bueno, solo case todo, presumía de saber nin manos de burlar os campos, os enemigos perpetuos do raposo. Pois este, falando cun gato, ría de que o gato o único que sabía era subir a primeira árbore que vise a esperar ali, a que o can cansase e marchase para que el puidera baixar. E o raposo dicía: ai, pois eu sei dos manos, máis un saco cheo. E como sempre sucede, nese mismo intre sentironse os campos. E o gato tan pronto sentiu subir pola veneiro arriba. E o raposo puxose a correr. Como corren os raposos? Curveados. E os cans eran moitos, e viñan entrenados, e casi tiñan acorralado. E o gato, desde o seu escondrixo, dicía: ai, Perico, quitas do saco, que ves a cantar. Aquel raposo morreu. Cando o gato xa lle pasara o medo e non sentía os cans a 20 km á redonda, baixou ao escondo. Cando encontrou, xa estaba morto, e cos dentes a regañar. E o gato mofábase dele: ai, mi raño, riso, barajano. Desde entón non nos levamos nada ben. Pois teñome que ir, que faiseme tarde, e creo que sinto os casos longe. Ata outra!